E por último, pero non menos importante, a última sección de Radio Escaparate e Postdata con Martín Arufe. Hola, ¿qué tal? ¿Qué tal? Ismael Roales. Hola, ¿qué tal? E Jorge Álava. Hola, buenas tardes. Que tal, chicos? Que tal a vosa vida? Benvidos. Moi ben. Moi ben. Alégrome moito. Todo ben. Eu tamén estou ben. Que ben. Todos están ben no escaparate. Non sei por que será. Porque a vida é maravillosa. Somos xente feliz. Mira, Estamos moi felices. A vida é maravillosa. A Facultade de En Ciencias e Radio Ciencias era Escaparate. Pois queda genial. que ben che quedo. Queda genial. A Facultade de Ciencias e Ciencias da Comunicación é fantástica. Feinos felices. Bueno, que tedes para nos esta semana? Vale, hoxe imos falar de videoxogos. Espera, bien decepción? Vale, igual. Non, No. un poquinho, Non, pero é de porque falamos suspense. de videoxogos tamén, pero que guai, encántame. No, a ver, hoxe imos falar da historia dos videoxogos. A ver, porque ahora mismo Dunha vivimos... Sí, dunha parte, por suposto. Claro, porque A é ver. un pouco longa, non? Para contar. Sí, a ver, ahora mismo vivimos unha das mellores épocas, sen duda, de historia do videoxogo, onde está recibindo máis público, está maior considerado socialmente, bueno, está crecendo moito. Pero isto non foi sempre así, non foi, sempre foi unha fantasía de rosas e Fortnite. Igual que todas as artes, poderíamos dicir, os videoxogos teñen un pasado. Cal é ese pasado? Bueno, Sí, todo isto empezou fará, non sei, 1973, 73, No, 80, creo. Non, un pouco No, antes, 70 algo. Bueno, foi no 70. cando os videoxogos empezaron a crecer, a consumarse, empezaron a aparecer as primeiras recreativas. A compañía, unha das compañías máis poderosas de entón, era Atari, Tari, sí. que era... Bueno, Xaponesa. Sí. Sí, japonés. Entón, para que vexades cal era o nivel que entón levaban estas compañías, trae unhas cantas anécdotas. Que, por exemplo, hai unha moi divertida que era que unha das primeiras recreativas que se instalaron de Atari, non recordo moi ben, creo que era nunha recreativa, pero non estou seguro. En mitade da tarde chamaron a Atari de que algo non funcionaba a máquina. Entón foron a os técnicos, comprobaron, en canto abriron a máquina, empezou a caer unha cascada de moedas de xente que había pagado para xogar a recreativa. Entón, estábamos nese nivel de que estaba empezando a hacer, pero xa tiña moitísimo éxito. De todas formas, non todo era así de bonito, porque, por exemplo, a propia compañía tiña unha... Bueno, non era como unha especie de comuna hippie, non era unha compañía de videoxogos tal como vemos ahora. O pasaban ben. Sí, bueno, Sí. estamos falando Vivían de que, Libres. según algunhas biografías, nada máis entrar nas oficinas de Atari xa te colocabas. Sí. Como Río Escaparate, sí. parecido. Parecido. Hai un ambiente igual, non? Sí, e tamén hai outra anécdota moi divertida que o presidente Atari, nunha reunión con un ejecutivo que iban, bueno, eso, a reunirse, recibiu con unha camiseta que poñía "Encántame follar". Estamos falando claro. dese nivel. De ese nivel. Que guai. Pedro J tamén leva as veces. Ahora mismo leva, encántame. As... Da igual, seguimos. Pero bueno, a ver. As grandes. Chegamos a 1977. Steve Jobs e Steve Wozniak, que fundan en 1976 Apple, e aquí empezan a facer os primeiros ordenadores que están pensados para os videoxogos. Entón empeza a impulsar gamers. tremendamente toda a compañía de videoxogos, pero por suposto neste momento non todo podía ser bonito e ocorre unha desgracia. Que pasou? Sí. Que Jorge, desgracia, Jorge, contame. Pois vou vos contar. Para que os fades unha idea, no ano 83, pois un pouco despois de que Steve Jobs e Wozniak fundaran Apple, pois era un moi bo momento para os videoxogos, ¿no? Nese ano, no 83, a industria dos videoxogos pechou o ano cun beneficio de 3,2 mil millóns de dólares. Ostra. Sen embargo, Enhorabuena, tío. só 2 anos máis tarde, no 85, apechou cun beneficio de tan só 100 millóns de dólares, o que supuxo unha caída do 97%. Isto significa que ninguna outra industria sufriu unha caída como esta, nin por suposto se recuperou. Pero
como xa sabemos, hoxe en día os videoxogos son unha das industrias máis grandes, ¿no? Pero por que sucedeu? O sea, Por que sei. sucedeu todo isto? Espera, Cris, vai, non? Perdoa. Por Perdona. partes. Non pasa nada, é unha pregunta. Pois no ano 83 comezaron a proliferar as consolas. As hoxe coñecidas, pois hoxe estamos na octava xeración, temos a PS4, a Xbox One, o PC tamén está, a Switch que acaba de sair, o ano, bueno, fai casi 2 anos. Sí. Pero daquela, as consolas non requerían moita complicación técnica. Prácticamente todas as empresas sacaban a súa propia consola. A empresa Mattel, a empresa de videoxogos, tiña a súa propia consola. Empresas que non se dedicaban aos videoxogos tiñan a súa propia consola Claro, e a todas. vendían nas súas propias tendas. E do mesmo modo, bueno, isto causou que na industria, pues agora hai, pues eso, 3-4 consolas. Nese momento, pues igual había 8 ou 10 Non, máis. ou máis, sí, claro. Había, pues eso, moitísimas. Non existían revistas de videoxogos, non existía, por suposto, internet. Entonces Claro. a xente non podía comparar cal era a mellor, cal tiña mellor especificacións ni nada. Entón a xente compraba prácticamente a cegas. Pasou o mesmo cos videoxogos, non requerían dunha gran complicación técnica. Sen embargo, existían empresas como Atari, que mencionou Martín. De feito, Atari foi o expoñente, bueno, se falabas de videoxogos naquela época, prácticamente falábase de Atari. Era como bueno, a Nintendo da época, ¿no? máis ou menos. Atari, pois sí que ela sacaba videoxogos. O que pasa que estamos nas mesmas. Os videoxogos eran moi fáciles de producir, e aínda máis fáciles que as consolas. Entón, calquera persoa podía facer un videoxogo. Nas tendas encontrábase videoxogos pois ben feitos, feitos por Atari e por outras empresas, a carón de outros que pois igual facer unha persona pois nunha fin de semana. O problema é que a xente non sabía distinguir a primeira vista. Cando ti vas á tenda non sabes distinguir cal xogo é o bo e cal xogo Sí, é o... porque ademais É malo, para a claro. mesma consola podían crear os videoxogos. Atari e podía crear un Mindundi no seu garaxe. Sí, claro. Claro. Pero hai que ter en calquera conta que podría- a crítica de videoxogos, a prensa de crítica de videoxogos que existe hoxe en día non Claro, existía no, para era nada. prácticamente E a no, era piratería inexistente. estaba Total. a orde do día. Claro. Sí. O sea, eu creaba un xogo na miña casa E Sí. podías vendelo como se fora... O xogo da Nintendo. claro. A ver, non sei como sería, pero bueno. Sí, Sí, como se fora un básicamente, sí. Que profesional. non había vaya. como unha restriccións, nin había, non sei. Entón, que pasou? Pois que foi un pouco o cúmulo de cosas. A xente, pois, pouco a pouco deixou de comprar videoxogos. Isto se lle sumou escándalo, como por exemplo a película E.T. A película E.T. saiu no ano 83. Sí. O seu videoxogo pois era moi esperado. Atari era era a empresa encargada de crear o videoxogo. De hecho, de feito compraron os dereitos a Spielberg e todo. Que pasou? Saiu o videoxogo e foi un fracaso absoluto. Foi un fracaso, Foi un pero fracaso, pero Pero por que? terrible. escandaloso. Escandaloso como que? Pero malísimo, o sea, como... Sí, Que sí, se- sí. 536 millóns de dólares perdidos. Uy, ya lo siento. pouquiño. Que triste, non? Sí. Conto vos un pouco. Sí, conta. A ver, se queredes vos conto primeiro de que vai o videoxogo de ET. Sí, vale. Vale, trata de dirixir a ET por distintas pantallas, Ujú. que tes que recolectar obxectos para crear un teléfono interplanetario e contactar coa túa familia que che veñen a buscar. Vale. E cando che veñen a buscar na nave, volves a empezar o videoxogo e acumúlanse os puntos. Que pasa? Que o videoxogo desenrolouse en 4 semanas. Claro. 2 semanas para comprar os... O sea, en total 6 semanas. Ujú. 2 para comprar os dereitos de negociaciones e tal, e 4 para a programación do videoxogo. Pero eso non é pouco. Ou é É moito? moi É- pouco. É moi pouco. É moi pouco. Moi, vale, pouco. entón... Moi, moi pouco. Claro, Sí, sí, sí. vale. Vale. É un cangallo. Claro. Entón é normal, son tontos. Sí, Sí. non, Tiña pero moita prisa de pero facer Sí, tiñan teñen moita os seus motivos. A ver. Querían ter o videoxogo listo para a campaña de Navidad, porque non o podían ter para o ano seguinte porque o boom de ET Claro, ET- xa habría pasado. Claro, a ver, é normal. Entón, claro, dende xulio dese ano deronlle 4 semanas para ter as preventas
pensando que o videoxogo iba a ser un completo éxito, crearon 5 millóns de cartuchos para distribuir, dos cales vendéronse solamente 1,5 millón, Que do dolor. cal os xogadores devolveron medio millón, porque para coller os obxectos dentro do videoxogo tiñas que tirarte en buratos. Despois tiñas que sair levitando. Que pero- extraño todo. Pero o videoxogo non tiña tutorial, entonces Non Eh, sabías, claro. claro, puxeron nos manuais, pero a xente non estaba acostumada a ler manuais. Entón, pensando que era un fallo de programación, devolvéronos todos. Ai, fillo. Ademais de moitos fallos de programación que tiña en canto aparición de personaxes, o conteo de puntos e todo iso, foi un completo desastre. E Atari, o que fixo para deshacerse desas 4 millóns de copias que non chegaron a vender, foi enterralas En serio? en México. O sea, En México? enterralas na terra. En Nuevo México. No, De Novo México? No deserto, Sí. sí. En bueno, Bueno, onde está nun Breaking vertedeiro Bad, Walter White. Grande. de Nuevo México. Sí. Ah, vale. Levaron as aí, as 4 millóns de copias, cementáronas Explotaron. e aí as deixaron. A xente tiña esa teoría de que... Ai, Pero é verdade, seguro. Sí, confirmou no Microsoft nun documental que fixeron fai 4 anos, Que guai, eu quero un xogo no de... que desenmascararon toda esa trama de... Que interesante. Sí, a verdade é E que... agora se vende. Que misterio. No, no. Ah. eu creo que Agora non se vende, é non? coñecido como o peor videoxogo da Sí, historia, pero irónicamente foi o octavo xogo mellor vendido de toda a consola. E para vos, cal é o peor xogo da historia no que xogastes vos? Difícil. O Fortnite. O Fortnite. Ala. A ver, é que FIFA. Non, é broma, é broma. Non sei, la o verdade. Fortnite está ben, pero non é o meu tipo, pero eu creo que o peor... Sí, é T. E T. Xogaches A ao T. ver, non Vale. o xoguei, pero... Ao T tamén. Bueno, chicos, graciñas por todo, pola sección, por as anécdotas e por estar as aquí historias. outra A vos por semana. escoitarnos. Encantoume. Moitísimas gracias, de verdade. A vos. Grazas, Chao. chao. Hasta a semana Chao. que ven. Así que zumba